Moi boas, esperemos que se vayan integrando os distintos matriculados a este encontro, a este debate, pero para ganar tempo e poder establecer un tempo de debate, digamos, de conclusións, que serían as 13:30, pois debemos de empezar e que cada quen que se vaya incorporando. Continuamos, por lo tanto, que a terceira sesión é tal como estaba programada, aunque un pouco axustado aos tempos, a mesa redonda, a protección dos camiños de Santiago, e volvemos a existir dentro desta perspectiva da paisaxe con valor sobranceiro, intentando casi asumindo un pouco que estamos asumindo todo, que pode ser unha categoría de ben de interés cultural, donde os camiños pues, están aí, digamos, estruturando, articulando os sendos, o ser de este paisaxe. A min oblígame un pouco a situación para facer unha pequena síntesis do que se pretendía, do que perfectamente se desenrolou e que pode seguir traballándose. Entón, hai que concretar dunha vez máis que para o Consello a paisaxe é un valor patrimonial, é un patrimonio, e desa perspectiva, pois, as reflexións que se fixeron ben podían estar en isto que está resumido e vou a ler. A referencia das relacións entre o natural e o humano no carácter de cada paisaxe incorpora implícitamente outro aspecto esencial tanto para a interpretación do feito da paisaxe, realidade material, percibida, etc., como para a súa ordenación, o seu carácter dinámico, porque dinámicas son tales relacións, é na necesidade de considerar o tempo histórico, recente, na comprensión da diversidade, da pluralidade paisaxística. E nas propostas, lóxicamente, estamos aquí a falar continuamente de limitación, etc., nas propostas para a súa gestión, como ao final o representante da Dirección Xeral pretendía que era necesario un plan de xestión. A historia se convirte así en unha vía fundamental de indagación da paisaxe, do territorio. E, en ocasións, como as planteadas en este caso, en un proceso de patrimonialización, que calquer feito deste tipo é un eslabón máis dese proceso de patrimonialización cultural e identitaria, en este caso a través do territorio, é un obxectivo explícito de planificación, como tamén está surdindo, non? No sentido de que a identidade paisaxística do territorio deberán enraizarse en proxectos territoriais e arquitectónicos, porque, como se ven dicindo a todo o largo desta xuntanza, ponse en evidente. Moitas paisaxes aparecen ante todos nós, ante o observador, desta xeración nós, dunha forma casi explícita nas súas reflexións, como un magno documento territorial, o valor documental do territorio, como que daría Camilo Boito cando fala dun edificio, unha cidade, hai un valor documental, e o arquitecto ten que ser arquivador, o que actúa un arquiveiro, vamos. Ben, pois como un magno documento territorial para ser leído e interpretado como herencia, o sea, como patrimonio cultural, e transmitido ao longo do tempo. Produto histórico da cultura, das accións humás, da naturaleza, fundamentado na memoria explícita que se concreta en cada lugar. Asumir esta visión patrimonial da paisaxe implica certamente abrir o interés paisaxístico a todo o territorio. Eso dice o Plan Director Territorial de Galicia,
as directrices. E tamén o dice o tema da lei do paisaxe. E non só nos entornos pintorescos, pero supoñe tamén ao mesmo tempo superar un concepto sectorial atomizado nos chamados bens culturais, ampliando o campo de actuación desde os obxectos singulares, das arquitecturas, as tramas complexas das relacións que estruturan da forma visible do territorio. En esta liña han avanzado moitos estudios de tipo arqueológico, urbanístico, etnográfico, antropolóxico, por que non, superando incluso a idea, a veces, do contorno, e tratando de integrar non sin dificultades conxuntos arqueolóxicos, subconxuntos etnográficos, etc. etc. Os valores históricos da paisaxe, é dicir, o feito de cada paisaxe é un lugar de lectura do mundo e a súa complexidade, o espacio onde contemplar a nosa historia. Ten, ademais, implicacións estéticas relevantes. E, ao mesmo tempo, as paisaxes son individualizables e en eles se individualizan tamén as mutacións sociais, as modificacións dos modos de produción e das formas urbanas incluso, de modos de vida, da actividade laboral e económica, sobre todo da visión do mundo e da vida. En definitiva, isto era un plantexamento que, de alguna maneira, era o que se pretendía. Penso que en esta debate final, pódese retomar estes temas. Estas ideas foron moi contrastadas con estudios moi importantes como estudios realizados en Santander, na provincia de Santander, en algún dos valles para a Fundación Botín, e de alguna maneira parecíame interesante complementar esos argumentos que estarían por aí definidos, máis o que se pretendía, máis os que surdiron aquí neste debate. Xa para rematar os 10 minutos que me tocarían a mí, simplemente farei aquí unha chamada, se consigo entrar, hacia unha forma... Como se consigue aquí entrar no... aquí está. Perdón. Ben, eu penso que para entrar a facer todos esos traballos é importantísimo a visión, a ollada científica, especializada e profesional. É imprescindible e sin eso non se pode levar adiante cualquier tipo de consideración, como aquí Ignacio Cerrada nos explicou anteriormente. Pero penso que tamén é necesario completala con unha ollada crítica, unha ollada de reflexión crítica, e intentar transformar esa ollada ben derivada de oficialidade turística, etc., ben desde a próxima problemática nosa que nos relativizamos como técnicos cando traballamos en os aspectos, e poñernos en un esforzo de enorme convulsión intelectual e ver de outra maneira o que estamos vendo e que se canoniza día a día. E para iso, vou a poñer 10 imágenes. Isto é unha imaxe que, por estar en moitos documentos bibliográficos históricos, recentes, do século XIX, do século XX, é unha imaxe que teoriza e idealiza un elemento importante do camiño. Outras están así tamén, recollidas, e tamén van creando a nosa forma de ver e o noso imaginario colectivo e individual que nos procura ver isto desa maneira. Recentemente, isto é. E, polo tanto, é necesario facer esta dinámica de fruición intelectual do noso imaginario colectivo e propio. Eu non quero facer reflexións, quero provocar reflexións críticas, non as quero formular. Miradas críticas, nos obrigan a ver isto tamén. Ver isto tamén, este feomo bellísimo, en un momento cunha luz bellísima, non? Que nos pode facer referencia a unha situación problemática, non? Pero esta ollada hai que facela tamén.
Esta iglesia de Marzá, unha iglesia dunha enorme simboloxía dentro do que é o románico rural e de unha presencia na paisaxe enormemente idealizada e que está no imaginario. Pero se desviamos a ollada a un lado ou a outro lado, ocurre isto. Todavía ben. Todavía ben. Bueno, podemos ver aí unhas palmeiras, podemos ver como está aquí isto, ben. Pero se seguimos vendo, vemos tamén o ábside, a cabeceira así. E un pouco máis vemos isto. E un pouco máis vemos, sin mover nada máis os ollos, Vemos isto, que adro, non? Que espacio aí maravilloso. Vemos eso. E se nos acercamos un pouco máis, podemos ver cousas boas, o fragmento da imaxe é moi traicioneira. Pero se vamos uns kilómetros moi cerca de aí, moi poucos. Na iglesia de Ereise, vemos a iglesia románica perfecta acosada por todo isto. Se poñemos un pouco a mirada no núcleo, é isto que vemos. Ben, non quero, se miramos con outro sentido xa constructivo, vemos todavía datos históricos extraordinarios dun morteiro de cal e arena tradicional dado en extensión, que casi xa non se ve, pero está aí construído como documento. Hai exemplos novos que están moi ben, que están recollendo unha cantería, mampostería en seco, traballando a fruición e a... Bueno, moi ben, moi ben. Ben, non quero... Como se usa eso é así como se está usando no camiño. Ben. Non quero esgotar nada máis o tempo. É dicir que é necesario mirar en todo este tempo como se fora un tempo novo que nos queda de ter unha reflexión crítica e unha mirada crítica. Porque a mirada crítica nos completará moitísimo as miradas que son necesarias de percepción como coñecemento, como desenrolo científico, como que hai que facer a protección do camiño, onde se direi que se avanzou dunha forma extraordinaria con todas estas manifestacións que están expoñéndose e que se expoñeron, pero que necesitamos estar atentos e implementar esta mirada crítica e distinta que nada máis que complementaria a que se está realizando. Ahora estableceremos un turno de intervención que vamos ir de o Fisterro para o Jerusalén, empezando por aquel lado. Moi ben, pois moitas gracias, Iago Seara. Si ben, hoxe en día, eu penso que xa hai capacidade para delimitar un camiño histórico nunha época determinada, se unha vía romana, unha calzada medieval, un camiño de moderna real, ou un camiño ilustrado. Non sei se vou ser un pouco heterodoxo dicindo o que vou dicir, pero eu penso que sigue a ser unha quimera pretender unha delimitación histórica dun camiño de peregrinación como é o Camiño de Santiago. E por que digo isto? Digo isto pola propia circunstancia histórica da peregrinación xacoea, que arrinca no século IX e está aínda viva no século XXI. Entón, como vai ser posible delimitar un camiño histórico de Santiago? Porque cando delimitamos un camiño histórico témonos que deter nunha época da historia ou nun período máis ou menos acoutado. Cal sería o que pertence á época dourada da peregrinación? Sería, como din algúns, a época central da Idade Media, os séculos XII e XIII, pero por que non tamén a baixa Idade Media, que cando collen pulo e forza moitos dos grandes itinerarios que os coñecemos? Ou por que non tamén a Idade Moderna, na que hai un renacemento constatado das peregrinacións, sobre todo nos séculos XVII e XVIII, coincidindo co Barroco. E xa non digamos o renacemento actual, non? Entón, por esta circunstancia, penso que é enormemente difícil delimitar o Camiño de Santiago dentro da súa historicidade,
porque do mesmo xeito que históricamente houve unha evolución da peregrinaxe, das motivacións dos peregrinos, das causas polas que chegan, dos países de procedencia, dos itinerarios empregados, e non somente os itinerarios empregados ao longo da historia, senón ao longo do ano, das estacións, determinadas estacións do ano. As variantes existentes, as fundacións de pobras na Idade Media que modifican a traza, a existencia dun mosteiro, a circunstancia de que abra un albergue. Isto está acontecendo día a día. Entón, o camiño é algo vivo e é moi difícil fixar históricamente. Dito isto, penso que sí que se pode facer algo, claro. Non son absolutamente negativo a dicir non se pode facer nada. Dicía o arquitecto Arturo Soria Puig, creo que fillo do arquitecto que fixo... O bisneto, enxeñeiro, perdón. Dicía no seu libro sobre o Camiño de Santiago que o que sí sabemos é que hai unhas contas do Rosario, uns selos que están claros. Son as etapas ou as vilas ou os lugares de paso que están claros, que son evidentes. E o que toca agora é, por suposto, unir esas contas co fío para que todo teña sentido, porque as contas por si mesmas non teñen sentido e o fío sen as contas tampouco ten sentido. O valor patrimonial do Camiño de Santiago é un conxunto. Por eso, de feito, se fixe unha crítica nas últimas décadas a esta política de protexer certos núcleos ou certos monumentos, pero esquecer o ámbito lineal do camiño e esquecer tamén o ámbito territorial. Hoxe en día cambiaron, mudaron as cousas e penso que estamos nun vieiro moito máis acertado que aprendemos dos erros dos últimos tempos. Entón, eu, como historiador, o que desexaría é retrotraerme aos anos 80, que cando se empezaron a recuperar os camiños de peregrinación, estudalos e logo recuperalos, para que volveran aos peregrinos a poder utilizalos, en primeiro lugar, o camiño francés, e cales son os dous grandes modelos que se utilizaron que se puxeron en práctica en Europa. Un deles foi o que xa coñecemos, e supoño que ao longo destas xornadas se falaría moito dele, é a pretensión de recuperar o Camiño de Santiago dentro das fontes documentais, históricas, das trazas arqueolóxicas, facendo estudios de campo, estudios de gabinete, e cunha base científica prescindindo da época que se potencie para fixar estes camiños que casi sempre foi a época medieval, porque no imaginario colectivo a peregrinación de Santiago ao longo de moito tempo magnificouse a Idade Media como Idade Dourada da peregrinación como se fora un fenómeno medieval, cando isto hoxe en día está posto en solfa, non é certo. A peregrinaxe tivo moitas épocas diversas. Entón, en España, xa dende os primeiros traballos de Pasini, do propio Elías Baliña, optouse por este modelo de recuperación da traza histórica, sempre que se tivera constancia de que esa traza era firme, estaba ben documentada. Pero eu quero poñer aquí un tema que é outro modelo que hai en Europa, ademais por parte dun país tamén amante da tradición, da historia e dos valores patrimoniais do seu territorio. Probablemente o país que mellor conserva o patrimonio do mundo, de Europa e do mundo, que é Francia. En Francia optaron por un modelo radicalmente diferente. E isto é unha cousa moi curiosa. O modelo é o seguinte. Dado que ali as grandes federacións de longo percorrido de sendeirismo de montañeiros tiñan un peso moi forte e unha capacidade tamén de actuación importante, optouse por unha recuperación do Camiño de Santiago en función dos tempos actuais. Dicían, se recuperamos un itinerario histórico está moi ben, pero este itinerario nunca pode coincidir cunha estrada, co asfalto, ten que ser un itinerario agradable, porque os peregrinos de hoxe en día non teñen as mesmas intencións que os peregrinos da Idade Media. Os peregrinos da Idade Media, bueno, había múltiples motivacións, já o sabemos, pero estaban movidos basicamente pola fe, por unha intención religiosa. E o importante do Camiño de Santiago era a meta, a procura da meta. Por eso sempre buscaban o camiño máis curto e máis doado para chegar a Compostela. Hoxe en día, porén, non acontece isto, senón que os peregrinos buscan
a satisfacción da experiencia no propio camiño. E a meta moitas veces é unha justificación, simplemente. Non ten tanta forza como para anular o camiño. Deste xeito, en Francia optaron por un modelo de sacar o itinerario das trazas históricas sempre e cando non fora a unhas distancias enormes ou non romperan esa liña dos selos fundamentais que compoñen o rosario do Camiño de Santiago, pero en ocasións houbo uns desvíos notables. A prol de intereses, como dicía antes, de agradable percorrido, buscando a natureza, a calidade da paisaxe e, sobre todo, os camiños peonís de calidade ou para facer en bicicleta, que non estean asfaltados, que non se sean perigosos, que non coincidan co tráfico, etc., etc., etc. Na miña experiencia personal, cando fixen o camiño en Francia, o que podo discernir en relación cos camiños en España é que os camiños en Francia zumegan unha certa artificialidade, pero pola contra son moitísimo máis interesantes para o que busca o sendeirismo puro e duro que os camiños en España. De feito, en España hai moitísimas vías paralelas ás estradas que se superpuxeron sobre os camiños históricos. Por exemplo, en Castela, é unha continuidade enorme de vías paralelas chamadas andadoiros artificiais, feitas ex novo polas administracións, xusto a 1 metro das estradas, por onde antes ia o camiño. Ben, é unha maneira de concibir a recuperación dun camiño histórico e a súa funcionalidade. Deixo aí, entón, este plantexamento, que sería un pouco a nivel introductorio, e logo, máis adiante, que haberá máis tempo, para falar da vía intermedia que propuxeron no seu día as asociacións xacobeas, que eu considero a vía posibilista, ou de xuntar elementos de ambas tendencias, destas dúas grandes propostas. E logo tamén gustaríame, para que quede máis clara a miña exposición, tratar algúns exemplos dos distintos camiños en Galicia, como podería ser o do camiño portugués no polígono industrial de Porriño. Hoxe en día, pois, aí hai un problema que haberá que solventar utilizando algunha metodoloxía de recuperación de vías que aínda non se utilizou en España ni en Galicia. Quería falar tamén do caso de Portomarín e do camiño francés, referente ao encoro que fixo desaparecer o camiño e cal é a realidade actual. E tamén outro caso, por poñer 3 exemplos que se simplifican ou representan bastante ben o que é a recuperación dos camiños e as vías que podemos empregar para recuperalos, que sería a chegada da prolongación Fisterra-Muxía e o promontorio de Fisterra, a vila e o promontorio de Fisterra. Simplemente isto, entón, despois seguimos. Moitas gracias, Antón. Gracias dobles por esforzarte en limitarte a estos 10 minutos ou 12 que toca cada un. Ahora ten a palabra Daniel Pino. Moi bons días. En primeiro lugar, agradecimento por terme convidado a participar nesta mesa. Teño que facer unha aclaración. Vinda que a mesa é na terceira xornada, pois en realidad a miña intervención ou o que eu vou a poñer en riba da mesa para o xeito de debate está máis pensado nos camiños en general que no Camiño de Santiago. Aínda que, posiblemente, este aquí porque, por os meus traballos, por certo, non citados, na delimitación do Camiño de Santiago feitos no ano 92. Me imagino que sería por eso, ou pola experiencia miña no planeamento que ese paso posterior, que o Camiño sempre me preocupou, de pasar da declaración da protección ás intervencións nos bens patrimoniales. Ese sempre vai a ser o cabalo de batalla que, de alguna maneira, determina a bondade ou a maldade das intencións protectoras de inicio. Entón, eu quixera primeiro dicir, para min, que é un camiño. E vou a contar, pois, unha propia experiencia personal da cando eu tive conciencia clara do que era un camiño. Na miña aldea, que está no Baixo Miño, hai veigas moi importantes. Daquela tiñan máis colleitas que as de Egipto, ao ano. O río inundaba e cando viña a labrada, todos eses espacios que estaban entre os camiños
os camiños de carro, por onde se facían atallos. Eran labrados e, por lo tanto, desaparecían os atallos. Plantabas o millo, a mí gustaba moito ver como iba crecendo o millo, pasaba do color da terra ao color verde, ese primeirizo das plantas, dende lonxe era un cobertor verde, e ao cabo dun mes ou así, antes da primeira sachada, xa podías ver que aquel camiño que ti, aquel atallo polo que ibas ao río, volvía a aparecer. Ese metro 20, 80, metro 20, fora firmado polo paso das xentes que tiñan que ir ás súas faenas de pesca, a coller erva, a ir daquela ainda había uns sortiños comunitarios e tiñan que pasar por ali e atrasaban polo medio dos campos. Entón apareceu outra vez o camiño. A mí me gustaba moito cando o millo xa estaba crecido, e ibas ti pequeniño por ali e ibas como por un túnel que parece que te iba a afogar nun extremo. Esa era a esencia do camiño. Máis tarde descubrín que Machado decía se hace camino al andar. Onte José Ramón nos decía que esos camiños de andar primeiro eran os dos animales, posiblemente. Creo que tamén Machado decía no hai caminante, non hai camino, sino estelas en la mar. Hasta no mar hai camiños, o que pasa é que son entendidos solos por os nautas. E tal o amor que o nauta ten ao camiño que Ulises non se tería feito a Odisea se foran rapidamente despois de Troya a Ítaca. Os camiños existen porque a xente anda por eles. Moitos anos despois daquela primeira impresión, sigo a pensar que segue sendo así. As sociedades humanas tardaron moito en facerse sedentarias e, por lo tanto, toda a súa vida consistía en andar en procura de alimento, en procura de acobillo, seguindo os animales, como xa se nos contou perfectamente onte. Moitos deses camiños, desas longas rotas paleolíticas, pasarían polos mesmos ou semellantes corredores donde hoxe pasan as grandes vías. Entendo que efectivamente non teñen por que coincidir as trazas porque as técnicas e as distintas voluntades e disposicións das sociedades para facer os camiños son distintas según o devir histórico. Pero ese pasar por os mesmos corredores ten unha lógica, que é a lógica da natureza. Deixando aparte, cando veñen os paisanos de José Ramón, os asturianos, que nos fan túneles, e hoxe cambiaron os asturianos equivocadamente polas tuneladoras, desas grandes vías que imitan ao ferrocarril, outra gran vía de estructuración do territorio, todos os camiños estructuran territorio. Digo que hoxe, efectivamente, podemos entender que hai outra maneira de facer camiños que xa é metelos por debaixo de longos túneles que poden atravesar montañas. Antes non, antes había que atravesar a barreira física e non había maneira de, ao chegar a un determinado punto, todo o mundo se metera por aí. Cada camiño é expresión cabal en todo momento do territorio que decorre. E por ese sentido, estamos falando hoxe de paisaxes, estamos falando de sentires, estamos falando de... Nos da igual que collamos parcelario a que eu invito a todo o mundo a que paremos a falar coas xentes. Todos os camiños teñen esa lógica e desde o punto de vista puramente constructivo e incluso artístico, podemos atopar verdadeiras belezas en camiños de aldea. Nas aldeas onde non entrou o progreso, atopamos verdadeiras maravillas que, a hora de planificar dende hoxe, pois verdadeiramente nos poñen en aprietos de saber que temos e que non temos que conservar. En ese sentido, a diferencia entre, porque a mí me preocupaba esta intención destas xornadas, que era chegar á protección dos camiños históricos, máis alá do Camiño de Santiago, que está, afortunadamente, protegido
legalmente. Creo que as dificultades con que se atopa a protección dunha vía como tan longa que pasa por multitud de situacións diferentes é outra historia. Digo que o camiño histórico distínguese do camiño local pola relación que pode establecerse perfectamente entre o que pasa e o que está. Cando fixen a delimitación do Camiño de Santiago levaba uns días, cando estábamos andando facendo bordadas, é dicir, non era facer o camiño, era facer o camiño e distanciarse a veces moitos kilómetros para ir a ver un mosteiro, etc. etc. Levamos días por ali e sabía que aquelo era outro territorio moi distinto dos centros de territorios que eu conocía. E vin coa diferencia os 2 ou 3 días. Que me din conta de que aquela xente estaba acostumbrada a que a xente pasara e inmediatamente falaba. Cando ves a unha persona que anda con uns planos doblados por un territorio, a xente escapa. No Camiño de Santiago non escapaba. Por que? Porque levaban 800 ou 1000 anos, os que fora, vendo pasar xente, e podo contar hasta unha anécdota dun día de San Xosé, que unha señora nos parou, nos dixo que tiña un único fillo que estaba en Bilbao, emigrado, era por Boente, e que querían celebrarlo e que, como nós éramos os primeiros que pasábamos, que por que non tomábamos unha bica ali con eles. Encantado. E ademais temos viño e tal. O viño era horroroso, pero a bica era fantástica. Dixémoslle que o viño era bo, fixemos unhas fotos e incluso algunhas veces teño ido por ali para ver como lle vai. Ese é a xente do camiño. Esa é a explicación antropolóxica de por que estes camiños son diferentes. Mais alá das diferencias de que un camiño histórico feito con intención de chegar a lonxe ten que ter unhas características constructivas posiblemente ou polo menos de conservación diferentes, pero esa para min é unha faceta que os distingue, porque do resto hai camiños rurales fantásticos e como ademais en Galicia o asentamento disperso que está organizado en redes, un podería perderse perfectamente por toda esta gama de camiños. Vou tratar de non pasarme no tempo. A outra característica é que os camiños que de alguma maneira se conservan, só se conservan con unha das dúas funcións que ten todo o camiño. O camiño histórico é un camiño que vai de un sitio a outro sitio que está máis longe. Pero en ese ir por ese camiño vas pasando xeiros, vas pasando etapas, vas chegando a cousas. E que pasa nesas etapas? Que ali hai unha xente que vive sobre ese territorio. Ese camiño tamén é utilizado pola xente do territorio. Principalmente usado pola xente do territorio. Tanto para a localidade da unidade social básica que é a parroquia, como para a da comarca. É dicir, normalmente, históricamente, a xente se move hacia cabeceiras de comarca desde o mundo rural e iso significa que un camiño que está establecido normalmente debe ser o camiño de longo recorrido. Independentemente de que poda haber outros camiños en esa rede de malla que fagan que a xente non teña que ir polo camiño principal. Pero, basicamente, eso permaneceu en todos os camiños que subsistiron e chegaron hasta nós. Subsistiron porque foron utilizados con posterioridade de modo local. Evidentemente, non é o mismo un camiño real que tiña unhas trazas diferentes a das carreteras que se fixeron no século XVIII e XIX e que, por lo tanto, foron perdidas, que moitas veces só se utilizaron porque pasan por territorios onde a xente traballa, ben sexa cultivando, forestando, deforestando, plantando, etc. Pero os que chegaron a nós chegaron por esa condición, porque seguiron sendo utilizados. Se fixéramos unha curva de toda esa momentos de esplendor e momentos de decadencia do Camiño de Santiago, veríamos que eses camiños seguiron estando aí, e seguiron estando aí porque foron utilizados. Evidentemente, en todas as súas variantes. Outra das cousas que aprendi no Camiño de Santiago é que era absolutamente imposible que só houbera unha traza. Había variables de trazas en todas as partes, porque
A xente andaba en todas as épocas do ano, porque non todos os anos eran iguales, porque había quen tiña máis interés en salirse da rota para acudir a un mosteiro, a unha iglesia, a un monte, etc., etc. E todo eso conforma tamén a rede que utilizaba tamén a xente do propio lugar. Esa característica lle dou moita importancia, porque si pretendemos conservar un ben patrimonial sin ter en conta que ese ben patrimonial ten que ter unha funcionalidade no mundo de hoxe, estaremos facendo un exercicio moi bonito en donde todos os profesionales poden facer traballos maravillosos, pero hai unha cousa que despois quero plantexar tamén, que non vale decir vamos a facer plans integrales para a conservación e posta en valor do camiño. É que isto é como todo plan. Todo plan necesita un estudio económico. Ese estudio económico ten que decir cuánto custa a reparación, cuánto custa o mantenimento, quen lo vai a pagar, cando vai a pagar, etc., etc. Porque senón ocurrirá o que ocurriu sempre con multitud de elementos patrimoniales, que é que a natureza, se non se usa, os engule. É dicir, non hai espectáculo máis bonito de ver como as plantas teñen un carácter caníbal moito máis importante que os animales. É dicir, deixa calquer edificio sin estar en él, e ao cabo dun certo tempo empezan a medrar as cedras, e van o comento. Mira, hai un exemplo que me deixou moi empatado en Vilar de Santos. A capitalidade nos anos 60 estaba nun sitio. Cando fixeron a mellora da carretera que vai de Xinzo a Celanova, a carretera 531 que recorre medio sur da provincia de Pontevedra, decidiron baixar hacia esa carretera o concello. Ali vivían 60 veciños, e dos 60 veciños non quedaba nadie xa hai 20 anos. Bueno, o último marchou hai 20 anos. En 20 anos ibas ali porque alguén te dixo que ali había algo e non vías nada. Cando se empezou a limpeza, vimos ali todas as casas. Outro exemplo en Olla, maravilloso. Dese non dixo nada, nin digo onde está, porque verdadeiramente é unha joya chegar hasta ali. É un paisaxe moito máis agreste, non? Iso é o que vai ocurrir, as cousas que non teñan funcionalidade. Entonces, todo ese aspecto de ter en conta que non é solo o que vai a vir de lonxe, senón o que vai a estar ali, que ten que entender que o que se está facendo ten unha función e que esa función ten que ver con eles, está condenado a un fracaso. Despois, eu non discuto evidentemente a necesidade de protección porque, modestia aparte, levo toda a miña vida querendo alertar sobre as necesidades de conservación do que son as mellores raíces explicativas de nós como personas e como povo. E iso é o patrimonio construído de toda a naturaleza, non é o patrimonio monumental, só o patrimonio etnográfico, o patrimonio arqueolóxico, todo tipo de patrimonio. Pero eu xa non estou nesa fase, é dicir, encantado de estar aquí, de saludar todos os esforzos porque teñan protección outro tipo de camiños, pero a min o que me pide o corpo é que vayamos máis alá. E despois deste semana ten que haber outras, donde se diga como se articula a coherencia entre a protección e o seguir con esa función da que estaba falando antes. Ese é o que para mí é miolo da cuestión, é dicir, hoxe falta sensibilidade na sociedade, o que os arquitectos con xusteza chaman a mala utilización da escala, como para deixar na man de calquera que interveña sin medidas protectoras. Tampouco, creo que é moi malo falar de números. Nunca unha lei debe ter un número. En tal caso, pon os números nun reglamento, que os reglamentos se mudan máis facilmente, non?
o territorio non é matemática. É dicir, por lo tanto, está moi ben decir que 3 metros, 30 metros ou 100 metros. Non, hai que responder coas medidas normativas, evidentemente, en función das distintas modalidades que o ben ten o seu paso, neste caso un camiño, o seu paso polo territorio. Que é cambiante en cada metro, en cada... Bueno, vimos aí unha reportaxe gráfica que fixo abrindo o obxectivo que nos demostra si as cousas cambian. Entonces, como falta esa sensibilidade para planificar, para proxectar, para redeseñar no territorio, con esa correcta utilización de escala, fai falta, evidentemente, medidas de carácter legal que protexan aquilo que queremos protexer. Pero queremos protexelo non como un museo, porque entón eso vai estar vacío de vida. E eu hoxe felicito a Ignacio por o recorrido que nos fixo sobre o devalar da protección do Camiño de Santiago, pola utilización dunhas fotos que non sei cando están feitas, pero que se non vive xente por onde pasa o camiño, non haberá esas sagras. Porque todos sabemos o que deixaron un campo a ermo, con concentración e sin concentración parcelaria. O bo da naturaleza é que tamén desfai as concentracións parcelarias, porque ao cabo dun tempo ten tanta presión as ervas e as plantas que nacen no monte ou nos campos que acaban por redibuxar paisaxes orixinais, pero antes do Neolítico. Pero claro, nós estamos traballando con 20 anos de retraso. Todo o que estaba falando Ignacio fora plantexado hai 20 anos. Incluído a ordenación do territorio, que é do ano 95, xa estamos casi no 15. Todo isto cambiou. E cambiou de dúas maneiras igualmente dramáticas. Por enchenta ou por fame. En 2/3 de Galicia hai fame e a xente fuxe. E no fuxir, ese territorio queda o albur. O albur da natureza que recupera cousas primexenias é algo peor. O albur de que hai alguén que utilice a falta de traballo, de posto de traballo e tal, para ofertar esas canteiras, para ofertar esos campos de producción eléctrica, ben sea con generadores, con huertos solares. Me chama unha expresión moi curiosa, non? Entonces, aí xa non queda. Eu fixen o estudio da Ribeira Sacra nos anos 80, me acordo que exactamente, a mitad dos anos 80, non? 89, sí, 89. Hacia o final. Había un 3% de povos que non tiña ningún habitante. Das 1000 e pico entidades da delimitación que nós fixemos do que debía entenderse por Ribeira Sacra. O ano pasado dediqueime a ver que pasara e a mí me parecía unha auténtica barbaridade. Isto non podía ocurrir en Galicia, isto ocurría en Castela, ocurría en outras latitudes. Allí había isto. O ano pasado dime conta que xa estamos no 10. Sin ningún, pero que un 30% tiña menos de 5 habitantes. Entonces, eso ocurre en 2/3 do territorio de Galicia. E no outro, no da enchenta, é no Atlántico, onde se ven todo o mundo, ocupando o territorio con esas urbanizacións extensivas que levaron a estragar esa paisaxe porque a xente xa non vive da explotación dos recursos primarios, sino que vive de outras cousas, non? Entonces, se ti non actúas cando ainda é posible corregir cousas, obtés uns resultados. Se actúas tarde, vas a obter outros. Porque ahora, e iso que me preocupa, estamos nun momento de crisis e parece que todo isto está moi ben, agora xa non hai tensión, agora xa non vai haber esas... Non. Agora, tiñamos que estar pensando que vai pasar cando todo isto volva a ter unha dinámica de crecimento.
porque en ese momento, rezaremos todos para que transformen o territorio entrando a Machada, porque xa non teremos casi nin alimento que levar a boca. Entonces, todo isto é botar un pouco de agua fría sobre este tema, pero quero que se reflexione que moitas veces os intentos normativizadores de protección levan aos efectos contrarios, a que a xente se rebelde. Eu creo que a conciencia social é a única que determina a bondade ou a maldade de todo tipo de disposicións normativas. E hai que tensar a corda sempre para que a xente se eleve e non baixar a donde a xente está. Pero en fin, eu poño estas cousas enriba da mesa para dar unha visión non tan optimista do que a Moitas gracias, Daniel. Teremos ocasión no debate de poder matizar ou ampliar estas cuestións. Gracias por as ideas que nos transmitiches. Ora vai intervir Marcial Gondar e, bueno, pregámoslle a mesma confianza no tempo en intervir. Gracias, Iago. Bos días. Pois ben, na liña de moitas cousas das que se levan dito aquí, a idea que quero propor a discusión nesta breve introdución podería verbalizarse así. Eu penso que hai dúas formas de entender a protección dos camiños patrimoniais como, por outra banda, a de calquera outro ben cultural. Unha é entender a protección como salvagarda, como sabedes, concepto moi utilizado pola UNESCO cando se trata de protexer o patrimonio. Salvagardar, como a palabra di, é salvar para gardar, sexa, por así decirlo, nunha caixa forte ou non fanal ou vitrina que permita contemplalo pero non tocalo. Niño, isto non se toca. Outra forma de protexer é poñelo en valor. Quero decir, negociar con el de xeito que redunde en beneficio dos seus posuidores. E para entender isto, permitídeme unha pequena aclaración. Cando imos a palabra negocio, aplicado ao patrimonio, tendemos a pensar na economía. A palabra negocio é moito máis amplia que o que ten que ver con ganar cartos, sin que isto último sexa necesariamente nada vergoñento. Etimolóxicamente, como sabedes, ven de necotium, non ocio, quérese decir facer algo co obxecto cultural en cuestión que nos reporte beneficio. E, en esta liña ampla, cando Verbigracia nosa Teresa de Ávila decía que temos que dedicarnos al negocio de la salvación, ou Jorge Manrique fala del negocio del honor, non están referindo, obviamente, a cotizar en bolsa. Ben, estas dúas estrategias de levar adiante a protección patrimonial teñen detrás dous horizontes que van a levar aparelladas dúas políticas de xestión patrimonial totalmente distintas. Mentras que a protección centrada na salvagarda ten como obxeto o ben patrimonial que se trata de protexer, a protección centrada na posta en valor ten como destinatarios as persoas, non os obxectos, que se benefician do ben en cuestión. Cando os intereses da salvagarda e da posta en valor camiñan na mesma dirección, non hai ningún problema. A cuestión plantéxase cando eses intereses son antagónicos, como por outra banda, como sabedes, con tanta frecuencia acontece. E que interese debe primar neses casos? E a tese que pretendo defender é que, en liña de principios, son os intereses das persoas e non os dos obxectos culturais os que deben primar coas matizacións que farei en caso de conflicto. Por qué? Como cando Cristo contestaba aos fariseos, que recordades que lle preguntaban por que os seus discípulos non cumplían cas normas do sábado, non é o home para o sábado, senón o sábado para o home, tamén eu creo
que non son as persoas para os camiños, nin siquiera para os de Santiago, senón os camiños para as persoas. E propoño que se acepte isto, non só porque o dixera Cristo, sino porque é de sentido común. Calquera camiño, como resaltaba tamén Daniel, non é previo nin menos independente das persoas que por el transitaron ou transitan. E citaba tamén, caminante non hai camino, se hace camino al andar. É dicir, os camiños, como o resto dos produtos culturais, son unha construcción social. Vale decir, son solucións que os humanos fomos atopando ao longo do tempo para resolver os problemas que a vida nos foi presentando ao longo da nosa historia. Por decirlo de unha forma sintética, os camiños non son cousas fixas e estáticas, senón solucións a problemas, si preferides, relacións, e, polo tanto, tan cambiantes como cambia unha ecuación cando cambian os valores dos seus parámetros. Se somos quen de ver as cousas así, o mesmo teríamos que decir dese concepto que ás veces tanto preocupa aos expertos, e estoume referir ao de autenticidade. Salvados casos moi concretos, temos que ser conscientes de o que moitas veces chamamos auténtico non é máis que a sacralización académica do que se facía nun determinado momento histórico. Antón, ao principio, facía referencia a este tipo de problemas. Estou a pensar, por exemplo, en conceptos tales como auténtico traxe galego, supoñamos de Muros, que no mellor dos casos é o modelo que no século XVIII se vestía neste sitio e que nós coñecemos por un dibuixo ou por un grabado. Inda, cando, referíndonos agora a un camiño patrimonial, puidéramos demostrar que a ruta se mantivo ao longo do tempo, ninguén concluiría que se unha circunstancia climatolóxica, bélica, política ou de calquer outro tipo impediu o camiño nun tramo, os peregrinos non buscaban rutas alternativas para continuar a súa viaxe. A autenticidade, por moito que pretendamos outra cousa, non é unha categoría lóxica, sino histórica e subxectiva. Sendo isto así, desde o punto de vista da xestión patrimonial, non é tanto, no meu ver, a categoría de autenticidade a que debe preocuparnos, senón a de pertinencia. Vale decir, as herdanzas culturais compre adaptalas a aquela forma que máis contribúa ao benestar daquelas persoas ás que van dirixidas, e isto non é algo fixo nin inmutable, senón histórico. Permitídeme matizar esta proposta que, ao mellor máis dun, estará considerando heterodoxa cando non auténticamente bárbara. Como é sabido, o patrimonio cultural de un pobo pode ser considerado desde un dobre plano, virtual e real. E, así como na conservación da memoria do pasado e os seus avatares do modo máis completo posible, o nivel virtual, as dificultades son razoablemente asumibles, é dicir, pódese conservar en distintos soportes. Outra cousa é cando esa conservación e esa protección universal se pretende levar ao plano real. Cando a memoria histórica choca cos intereses do presente, temos que estar dispostos a facer, se o acordamos necesario, as remodelacións e cambios que nos parezan pertinentes. Pero aquí vólvenos a aparecer a pregunta: con que criterios? Quen define esos intereses? E, sobre todo, como debe levarse á práctica esa remodelación? Como no caso do respeto que debemos guardar ao medio ambiente, o criterio fundamental a hora de decidir que interese da cidadanía asumir e cales non, a hora de decidir as políticas culturais dunha administración, debe estar rexido por dúas reglas. No que se refire ao presente, que o interese en cuestión beneficio o ben xeral ou como mínimo non perxudica a terceiros. E no que atinxe ao futuro, que non introduzan cambios que atenten á sustentabilidade do ben en cuestión. Retomemos agora outra das preguntas fundamentais que implican este problema. Quen debe ser o encargado de facer esta selección, esta posta en valor do patrimonio? Hai, algo desto falaba Ignacio tamén pola mañá, hai unha tendencia a pensar, ás veces, que deben ser os técnicos e os expertos os encargados de deseñar, coordinar e poñer a andar esta tarefa. Si aspiramos a ter éxito, e ele insistía en isto mismo,
a cousa é ben máis complexa. A cidadanía, que, como vimos, ten que ser a destinataria deste esforzo, debe ter un protagonismo importante. Se non conseguimos que os destinatarios finais sentan como propia esta tarefa, o fracaso está garantido. Os técnicos, promotores culturais ou quen sexa que asuma o proxecto terán que esforzarse por conseguir que o pobo, o concello ou o colectivo no que se pretende incidir o perciba como empresa propia. O experto terá que ter a suficiente avelencia para ser visto como un membro máis do grupo e non como o prescriptor de opinión exclusivo do mesmo. A figura gramsciana do intelectual orgánico, non? Aquel que dialoga cas bases, é, no meu ver, unha metáfora caída para visualizar isto. E quixera rematar esta intervención facendo un último apuntamento. Como pode facilmente inferirse, esta forma que eu aquí defendo de entender a protección patrimonial, centrándome na súa relación coas persoas que o usufrutúan e non exclusivamente nos obxectos culturales en sí, suscita serios problemas no mundo do dereito. A razón é que os legisladores séntense cómodos cando se moven entre obxectos concretos e perímetros definibles con exactitude. Vale decir, cando traballan con realidades fragmentadas e estáticas. O problema está en que esta forma de ver, por máis que moi extendida, é unha falsificación da realidade, por canto que a vida real non é estática, sino dinámica, e tampouco é fragmentada, sino relacional. Os legisladores terán tamén que ir tomando conciencia de que por máis que o formato xurídico este como tantas outras armazóns teóricas construído desde o prexuízo da fragmentación, é chegado o momento de pensar o dereito en clave relacional e non de conceptos discretos. Mentres isto non chega, haberá que ir procurando mediacións que palíen a situación actual. O que non é de recibo é seguir legislando sobre o patrimonio pensando que se a realidade é a que ten que adaptarse á teoría, mal vamos. Moitas gracias. Bueno, Ignacio, queres facer unha intervención? Tú estás farto, non? Creo, sí que me gustaría despois. Sí, moito mellor. Teresa. Sí, ben, tratarei de ser breve, aínda que, dado que vou ter a oportunidade de trasladar a quen está asumindo agora a delimitación dos camiños o proceso que fixemos entre o 2006 e o 2009, pois igual me alargo un pouco máis do que debería. Quixera, en primeiro lugar, facer unha reivindicación, se non da lei, si de lei. E é que, cando no ano 2006 Felipe Arias asume no 2005 asume a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, nun momento en que podemos falar de unha absoluta abandono da protección dos camiños de Santiago, toma varias decisións, eu reivindico que moi valentes, entre elas, facer efectiva e aplicar os mecanismos de protección que existían xa naquel momento, os que recollía a propia Lei de Protección dos Camiños, as posibilidades que daba a delimitación do 92 e ao recoñecemento do ámbito parroquial, en relación cos planeamentos urbanísticos que se estaban tramitando en varios concellos do Camiño francés, a propia posta en marcha do Comité Asesor do Camiño de Santiago, que levaba 10 anos pendente, poñendo en marcha un organismo asesor de carácter técnico frente ao composición marcadamente política da Comisión da Cidade de Santiago, e enfrontar o problema que supoñían unha serie de infraestructuras en marcha, en algún caso con elevado custe, como moitos recordades, o polígono do Pino, o Parque Eólico de Muxía, ou outros temas deste tipo. Ben, despois desta reivindicación, eu quixera falar un pouco de en que marco e con que criterios
se enfrontou naquele momento o inicio, a necesidade de delimitar os camiños de Santiago. Pois fíxose conscientes e asumindo o proceso de territorialización do patrimonio, que é un proceso paralelo no século XX á propia evolución do concepto de patrimonio cultural, e que no plano internacional estaba claramente manifestado nos documentos, cartas, convenios, etc. Un proceso que Rencoljas ironiza na súa montaxe de Cronocaos con esa imaxe que vai do monumento conmemorativo á Lúa coa pisada do home sobre ela patrimonializado. No noso ámbito, esa territorialización do patrimonio tiña un reflexo moi tímido na Lei de Patrimonio Cultural, había unhas categorías, a de territorio histórico, zonas arqueolóxicas, zonas etnográficas, e na práctica estaba limitado aos conxuntos históricos e ao establecemento de contornos de protección, que era un mecanismo protector que sometía determinadas áreas en torno a bens de patrimonio á tutela administrativa. Eu estou convencida de que antes e agora con escasa ou nula efectividade diante das transformacións do territorio. Sin embargo, esa territorialización, ese concepto territorial do patrimonio sí estaba presente na Lei de Protección dos Camiños de Santiago, cando incluía os camiños na categoría de territorio histórico. Pero na práctica esa consideración territorial estaba bastante lonxe do que se viña facendo e habitualmente ou non chegaba ou chegaba tarde. Esta consideración estaba máis presente na área ambiental, donde nos procedementos ambientais estaba instalada a necesidade de facer estudos de impacto, incidencias sobre o patrimonio cultural, e a propia Lei de Patrimonio Cultural, no artigo 32, atribuía á Administración unha gran discrecionalidade na protección que, ademais dos procedementos que iban pola vía ambiental, se estendía ao planeamento. Desde esta área ambiental, en torno a que se desenvolvía ou en torno a que se iniciou a protección da paisaxe, se introducía o concepto de paisaxe cultural. Este era un concepto que non estaba contemplado na nosa legislación, pero que evidentemente a nos parecía que tiña moito que ver con ese concepto de territorio histórico co que a Lei de Protección dos Camiños, no que a Lei de Protección dos Camiños os situaba. Pero ese concepto de paisaxe, do convenio da paisaxe, da Lei da paisaxe, é un concepto vinculado á percepción e, polo tanto, moi limitado dende a perspectiva cultural. Porque estamos diante, e non o digo eu, que o din quen sabe desto, dun risco de banalización. É dicir, a maneira na que as sociedades actuais miran a imaxe, como se perciben, tende a domesticar as diferenzas e a convertir todo nunha narración plana e facilmente asimilable. Estamos diante do que, cito a José Fariña, fala do risco de reducción da complexidade. El fala da cidade e eu creo que esa definición é perfectamente válida para o territorio. E el di que todo proceso reductor da complexidade se debe entender como maligno e nese proceso reductor el considera que opera reducindo os elementos que o compoñen e eliminando as relacións que se producen entre eles. E aí estábamos co camiño, porque os camiños son un dos elementos dese territorio, da paisaxe cultural, e ao mesmo tempo son o elemento que relaciona no espazo e no tempo os outros elementos que o conforman. Desde esta visión nos planteábamos como tratar ese patrimonio. Hai un ensaio de Agustín Berg que a mí me parece moi interesante, que fala da momia e a táboa rasa, do contraste entre a momificación dos elementos illados do patrimonio e a táboa rasa que se fai sobre o seu entorno, o territorio, o ámbito do que forman parte. Pero, no caso do camiño, esa conversión en fetiche da que fala Berg ni siquiera estaba focalizada sobre o propio camiño como materia, senón sobre o sentido da ruta, sobre a peregrinaxe, sobre valores inmateriais e que en último extremo obedecían
a súa mercantilización. Eses valores imateriais, patrimoniais e tamén mercantís, póñense, ou eu entendo que se puxeron por diante doutros nas delimitacións que se teñen feito. Por que digo eso? Porque entendo que se renuncia á recuperación de itinerarios que aínda se conservan en razón de que outros ofrecen mellores condicións para a súa utilización, porque se renuncia a recuperar o trazado do camiño cando ese camiño aínda desaparecido cabe recuperar a relación co territorio físico polo que discurría e ese outro valor material, non o camiño físico, senón o espazo físico polo que se trazaba, porque se deseñan novos itinerarios que están, ao meu entender, de costas á lóxica camiñeira. E fora do camiño temos esa táboa rasa da que fala Berke e como considerábamos nós que había que identificar ese territorio histórico. Bueno, nós entendíamos que debía responder a dúas cuestións claras e así o sinalaban tamén no caso do Camiño francés as directrices para a aplicación da Convención de Patrimonio Mundial, que eran a funcionalidade e a intelixibilidade. A funcionalidade, debo ler, entendida como a capacidade para servir ao fin de conservación máis importante se cabe cando esta se entende dende o equilibrio entre preservación e transformación nunha paisaxe viva que debe incorporar na súa identidade as presentes e futuras transformacións. E desde a intelixibilidade, considerando a paisaxe como un sistema cuxa comprensión require preservar os elementos naturais e culturais, as súas interrelacións, o que se ven identificando como carácter da paisaxe, introducindo a componente subxectiva da apreciación pola comunidade da identidade de cada lugar no presente. É dicir, a delimitación do territorio histórico nos entendíamos que debía atender á representatividade do carácter dos lugares polos que discorren os camiños, atendendo a capacidade desas áreas para representar a totalidade das paisaxes culturais que ilustran a súa funcionalidade e intelixibilidade. No caso do Camiño francés, esa delimitación tense feito, ou eu entendo que con un carácter moi limitado do territorio histórico que non garante estas dúas condicións, nin a funcionalidade nin a intelixibilidade. E por fora dese ámbito, no caso do francés, non no caso das outras rutas que se delimitaron, establecese un área de respeto, un área de amortecemento, que non ten un réxime xurídico moi claro, pero que nin como área que remite a unha tutela de unha administración sobre outra, que eu, como acabo de comentar, no caso dos contornos de protección, penso que ten unha escasa efectividade, non confía o planeamento urbanístico é o único recurso que queda, o de confiar o planeamento urbanístico á preservación da paisaxe cultural. Pero estamos nunha situación na que o planeamento urbanístico ten demostrado servir a outros fins ao marxe da protección do territorio e da paisaxe, con algunhas excepcións, pero con carácter xeral creo que se pode falar así. E ao mesmo tempo, considero que esa reiteración que se fai do camiño como vía de intercambio cultural e que ese é un dos valores que se destaca e que está na Declaración Patrimonio da Humanidade e que está na consideración de primeiro itinerario cultural europeo, diante desa reiteración dese argumento, eu me pregunto onde queda a nosa cultura en medio da perda de identidade do territorio. E probablemente, desde o meu punto de vista, esta delimitación peca de unha certa ingenuidade pensando que é posible, con esos outros mecanismos, salvar o pouco que queda. En ese pouco que queda está aquilo que nos identifica coa terra, coa historia, que identifica a nosa cultura, co lugar que ocupamos no mundo. E, volvendo a citar a Agustín Berg,
el di que o que está en xogo no patrimonio, e eu digo que tamén nos camiños, é a identidade cultural, unha certa maneira de existir. É evidente que herdar e transformar, é dicir, o patrimonio que herdamos debe ser necesariamente transformado para mantelo vivo. É evidente que eso non se pode facer ao marxe da ordenación territorial e tamén é evidente que o desenvolvemento territorial, ese concepto, está mudando e ten necesariamente que mudar, pero antes que a ordenación, antes que ese futuro plan especial, está a identificación. E o patrimonio é unha elección que define a identidade de que no formula, no que se selecciona, no que se ignora, nos significados que se destacan e nos que se relativizan. Simplemente para finalizar, quixera retomar o que eu pensaba decir e que xa se falou aquí, de que o principal activo para a conservación do patrimonio está na xente que ocupa e vive ese territorio. Si as medidas e os mecanismos de xestión non teñen en conta esa necesidade e só teñen en conta a utilización do propio camiño por xente allea a él que o percorre, pero non a daqueles que viven sobre o camiño, que son os que realmente teñen a capacidade de conservar as terras, os valados, os elementos que o configuran, pois probablemente a conservación do camiño do territorio sexa imposible. Bueno, moitas gracias, Teresa, porque realmente foron 10 minutos exactos. Non, exactos, non hai sobrepasada, non? Ben, establecemos ahora un turno de intervencións que podíamos regularlo con, primeiro, por si alguén da mesa quere, digamos, matizar ou intervir con algunha das expresións dos outros componentes, podía ser, pero para non esgotar e acaparar, pois, unha desde a mesa e outros desde o público. Faremos un turno alternativo. Creo que amigo Ignacio está pedindo a palabra, pois vamos a darlle, non? Sí, como se suele decir por alusións, creo que é necesaria alguna puntualización en relación coa intervención, sobre todo de Teresa Nieto. Esta enunciado de descalificación xenérica de que o traballo que se realizou de delimitación, que en eso coincidimos, é un paso esencial para poder intervir e establecer un marco xurídico razonable, no un marco xurídico aleatorio que varía co que pasa por ali e aplica o que a lei dice, sino que a lei ten despois no mundo en que afortunadamente nos toca vivir, en donde existe unos mínimos principios de fundamentación xurídica. Digo que con esa descalificación xenérica sin ningún tipo de sustrato, pues como non pode ser de outra maneira, non estou de acordo. Evidentemente, como onte manifestei, a fundamentación do traballo foi a reutilización de un traballo previo que se fixo na época en donde ela foi responsable desta labor e eu o valoro e o aprecio como un traballo moi positivo e que creo que ha sido o fundamento para o posterior traballo de delimitación que é inexcusable. Eu teño unha visión positiva, evidentemente, de cal é a realidade de onde estamos, porque se entramos en unha lectura pesimista, negativista derrotista en xeral de todo o que nos pasa, pois creo que podemos avanzar máis bien pouco. Evidentemente que os anos 80 foron unos anos en donde ao mellor se podía haber avanzado de outro xeito e teríamos protegido de outra maneira e agora teríamos os restos, sería menos restos e sería máis un camiño vivo e en xeral un patrimonio
máis completo, pero a realidade é a de hoxe, o que temos que formular propostas que hoxe sean operativas e de nada sirve mirar solo para atrás. Creo que hai que mirar para atrás en lo que sea positivo para ir para adiante. En relación co que di aí, o que comentou Pombo, me parece que é un tema interesante ponernos en relación con outras experiencias fora de aquí. ¿Para qué? Para poner de manifiesto que é moi importante saber onde estamos e cal é a realidade urbanística donde nos movemos. La realidade urbanística de Francia, e só hai que percorrerlo un pouco, e a realidade urbanística de aquí, desgraciadamente, a urbanística, é bastante distinta. E os valores espúreos que non ten en conta, digamos, o territorio, o valor do territorio máis alá do entendimiento de que un activo meramente económico, pues son totalmente distintos. Eso permite que, evidentemente, a operativa ali e a operativa aquí sea moi distinta. Nós temos que engarzarnos en unha realidade que é de tipo xurídico e que ten unha formalización a través do planeamento que establece unha relación de dereitos e deberes que son moi precisos, que desde o punto de vista técnico e desde o punto de vista xurídico, si non los abordamos con suficiente atención e solvencia, non vamos a avanzar para ningún sitio. Vamos a estar donde sempre, donde levamos parados hai tempo, ¿no? Por eso creo que é importante poner eso de manifiesto, ¿no? Pues moi ben. Perdón. Non remate aí. Non rematache. No. Sinto non haber mencionado o plan especial o mencionei indirectamente coa resolución, ¿no? Que é, digamos, o fruto que creo que sí que é unha boa reflexión respecto a esa realidade. Eu teño unha visión obrigadamente máis positiva, digo, de o que dices. E respecto ao tema da participación e ao tema da transparencia e ao tema da imposición dende o estamento ilustrado, digamos, da operativa, creo que é un tema que é moi delicado e moi importante, que non se pode confundir digamos, a participación co que as decisións se toman de maneira, digamos, pouco democrática, non? Hai que, creo, cubrir as dúas funcións, a de explicar e facer compartir coa de explicar e ilustrar e ir avanzando un camiño que require dunha actividade positiva. Non se pode, evidentemente, traballar as costas ni dos concellos, ni as asociacións que están implicadas en todas estas cuestións, ni en a realidade sociolóxica onde estamos. Creo que en eso temos que sí que atender estas reflexións que facías. Ignacio, perdona antes da interrupción, porque pensei honestamente que xa remataras. Non obstante, a mí gustaría me facer unha observación e unha solicitude de unha certa generosidade no debate, o debate máis amplio que da última intervención, e o debate debe de estar prescindindo de aspectos, digamos, de patrimonio intelectual personal, porque podese crear así unha situación delicada no propio debate, o que sí non debe de perder ningunha rigurosidade, nin apertura de criterios a expoñer ou situacións a expoñer sin ningún reparo, con toda a liberdade, evidentemente, pero evitemos a personalización en calquera das direccións, non? Ahora toca a sala, non? Hai dúas peticións, primeiro foi o Carlos Amoedo, e xa tomo nota a dúas persoas máis que se irán turnando entre a intervención da mesa. Carlos, por favor. Bos días. A mí preocúpame unhas confusións que xa creo que tiven ocasión de subliñar na miña intervención da mesa de onte. A primeira delas é esta confusión entre participación cidadá e o que eu denominaría populismo patrimonial. Vamos a ver, non se pode decir que só se pode defender aquilo que o pobo realmente quere.
Eso a mí me parece unha vía absolutamente nefasta para protexer o patrimonio. Siquera sexa porque temos que ser conscientes de que o patrimonio non se protexe para a actual xeración, sino que precisamente o patrimonio é unha herdanza que está en tránsito cara a outras xeracións posteriores. Por tanto, as decisións de protección, de xestión de calquera elemento patrimonial teñen que ser, en certo modo, independente da vontade dos actuais membros da actual xeración, dos habitantes, dos concellos, dos predios colindantes, axacentes ou alonxados ou dos alcaldes que están nas rutas do Camiño de Santiago. Segunda confusión. Vamos a ver, temos que ter claro como identificar un camiño histórico. E non pode ser que callamos nesta sorte de posmodernismo epistemolóxico en virtude do cal é imposible coñecer un camiño histórico, é imposible determinarlo, non sabemos, pasa por aquí, pasa por alá, no inverno pasaba por unha determinada zona, no verán iba por outra, de maneira que, cando temos que pasar ao plano operativo, xurídico, seguro, nos encontramos con que, bueno, pois, toda a noche, en la noche todos os gatos son pardos, non? Pois por onde que iramos poñer o camiño realmente, en función dun criterio que ao final é un criterio puramente funcional, o que ti decías, por onde é máis cómodo, máis fresco o camiño, por onde é máis pintoresco, etc. Pero iso non ten nada que ver cos criterios legais e de patrimonio cultural que son autenticidade e integridade. De maneira que hai que estar moi tamén en guardia contra esa especie de relativismo epistemolóxico do patrimonio cultural, porque leva despois a que realmente fracasemos a hora de concretar a protección. E temos que ser, insisto, moi conscientes de que levamos 50 anos fracasando en cumprir as normas. Na delimitación, no decreto de 1962, xa había unha obriga legal de delimitar aquilo que se protexía. E non se fixo. Desde hai 50 anos. Aprazamos a delimitación do Camiño de Santiago. E agora, pois, por desgracia, cando se afronta finalmente esa obriga legal, eu creo que o resultado é moi discutible. É moi discutible e así o teño manifestado en comisións de patrimonio e está por escrito porque me parece que, desde logo, non cumpre cos criterios legais actualmente en vigor. Creo que esa construcción do camiño como un trazado vivo non é de recibo, non aparece en ningún lado da lei. A lei fala das rutas documentadas históricamente. Se renuncia a exercer os criterios legais de recuperación das trazas. Ignacio, isto de mandalo a protección cara ao futuro, eso é unha carta de amor a non se sabe onde, porque se levamos 50 anos incumprindo, non creo eu que daqui a tal, porque desde logo a cantidad de diñeiro, a cantidad obscena de diñeiro público que se ten dedicado a promoción turística do Xacobeo, se dedicara unha ínfima parte a procesos expropiatorios, desde logo non teríamos que estar renunciando, como estamos renunciando hoxe, a recuperar trazados expoliados por apropiacións privadas. Carlos, perdona, penso que as dúas ou tres ideas expostas están... Isto como... E por último... Cando éramos nenos, pois íbamos ao cine de sesión continua programa doble. Cando queríamos ver cine, nos liábamos en unha correa interminable, non? Eu penso que plantexaches dúas cuestións, se queres plantexar outra terceira, perfecto, e entonces entraríamos un pouco a que a mesa respondera, de acordo? Non, se tes outra, por favor. No, eu moi brevemente, solo para, desde a miña posición. Eu creo que unha cousa é aquí cada un fai o que lle dá gana e outra cousa é ser realista. Eu penso que o patrimonio funciona como, e a legislación sobre o patrimonio e as institucións que xestionan o patrimonio funcionan un pouco como as academias da lingua. Ti podes decir o correcto e non sei que, pero se resulta que o personal está por decir non sei que, ahora como escriben os rapaces, que, cu, como, non sei que, ti verás como chegará un momento que no dicionario que, cu, como. Antiguamente se decía que como, pero se considera forma obsoleta.
Entonces, pretender que unha lei tenga forza suficiente para impoñerse o que a xente lle dá por ir por aí é que é estar tocando... Perdón, bueno, non é correcto. Ben, pero vamos, sí. unha solo, porque vexo que non é a primeira vez que se denosta, casi ao mesmo tempo que se denostou, o planeamento urbanístico. Planeamentos urbanísticos hai bons e malos. Pero porque haya malos, pero no, digo que porque haya planeamentos malos non denostemos o planeamento urbanístico. É un problema de sensibilidade e de conciencia social. E contra isto hai dúas maneiras de posicionarse que poden ter traslado á política. Imaginémonos que queremos transformar este país. Hai quen dice que nos temos que encastillar, estos son nuestros principios e algún día en Galicia creerán nosotros. Dito en galego por castelao, dito en castellano para que suene máis duro. Outros decimos, non, vamos a ver se podemos transformar Galicia incorporando a conciencia da xente para transformarla para ben. Isto é exactamente igual. O planeamento urbanístico é un campo de xogo donde as forzas de todo tipo interveñen. E o resultado ten que ser o mellor resultado posible, pero non podes avanzar un chisco máis porque non hai peor lei que aquela que se vai incumplir o día seguinte. E despois as administracións ademais actúan, eu tiña aquí un inciso que non contei, pero vou contar agora. Cando estamos facendo a delimitación do camiño, que tuvo un presuposto bastante bo, pero un tempo de realización bastante malo. É dicir, había que acabar moi pronto, eu acabábame de operar da espalda e tuve que recorrer o camiño durante 15 días e acabei jodido, perdón por a expresión. Bueno, íbamos todos contentos sabendo que aquilo estábamos facendo un traballo importantísimo. Cando chegamos a provincia da Coruña, empezamos a ver unha cousa rara que era que se levantaran todos os castiñeiros que íbamos atopando polo camiño, así, o que estaban nas beiras, e que fixeran contrataran unha pala de 4 metros e todo o que non cabía nos 4 metros foi levantado. Non? Ben, eso respondía a un proxecto que para todo o camiño, proxecto de actuacións do camiño, de reconstrucción do camiño, tiña 35 páxinas e que todo o máis que tenía de planos era vía romana, sección de vía transversal de vía romana, tipo 1, tipo 2 e tipo 3. Acordádevos do famoso proxecto, non? E claro, ese mesmo día dixemos, bueno, pero nós que rayos estamos a facer? Estamos facendo un plan que pretende poñer as bases para meter a todo o mundo no aire. Conclusión, dice, a xente encantada. A xente encantada porque, pois agora podemos pasar co tractor e máis co coche por aquí. Iso foi, eu non me estou referindo a eso. Eu me estou referindo a que ali onde hai vida vai haber transformación. E as transformacións requerirán de sensibilidades para que sean positivas. Pero que non nos resolvemos só coa lei, e moito menos cos números. Dicir, non, pois aquí non se toca. Dicir, bueno, moi ben, pois xa desaparecerá. Eu levo vos por a práctica totalidade do territorio de Galicia é ver o que ocorre cando a xente xa non está no territorio. Iso é o que eu quero referirme. E a xente está no territorio con actividades que cambian. Posiblemente o camiño se sostén porque o camiño tamén é unha fonte de, como foi sempre, porque a min xa estou tamén un pouquiño hasta nos mesmos sitios onde estabas tú, de que se fale do peregrino. Desde que a historia, aquí viña de todo tipo. Aquí non só viñan a cumplir chegar a Santiago e... Non. Había quen a chegar ao Monte do Gozo, collón a borrachera e tenía unha bacanal documentada, e quen se postraba de rodillas para decir que he visto las torres de la catedral. Eso desde o inicio. E non digamos agora. A xente anda porque de repente descubriu que é bo andar e que ten outra dimensión para a conformación do espírito. Bueno, eu que non me refiro, non me estou referindo a que todo o que dice a xente está... Amén. Digo que vai a haber transformacións se hai vida. E se non hai vida, dá igual. Quen vai a manter eses camiños? Hai suficiente diñeiro na administración cando se están morrendo a xente nos hospitales por non haber cartos?
Home, a ver se somos conscientes de que estamos a falar. O futuro é moi negro. Entonces, se o futuro é negro, hai que decirlo, que é negro. Un momento. Eu teño que seguir co rigor de cambiar de tercio ou de campo. José Ramón. Bueno, yo quería entrar en la polémica sobre si los caminos son fáciles de delimitar o no, y además quiero ser totalmente antipopular en esto. Muchos años recorriendo caminos, me llega a una conclusión de que los caminos de largo recorrido son unos caminos que maximizan el esfuerzo y la adaptación mejor posible para andar a pie sobre el territorio. Y eso es tan así que últimamente, siguiendo una vereda pecuaria en la provincia de Sevilla, que también se llama de La Plata, estábamos trabajando con una gente de arqueología, de megalitismo y con la Universidad de Southampton. Y no es que yo esté muy en esa aproximación positivista de esta gente, pero hizo un modelo matemático de todos los posibles recorridos por ese territorio, cuál era en el que se consumía menor energía. Y efectivamente, con gran diferencia, era ese camino ancestral, que era también el camino de transhumancia. Con eso quiero decir que hay un dato objetivo, que esos caminos no van por donde sea, esos caminos son los óptimos para una determinada manera de andar. Y no y ese camino, por tanto, como decía ayer, primero pasan bestias, pasan personas, pasan lo que sea, es el que estructura el territorio y no son las ciudades las que dicen dónde pasa ese camino. Es ese camino primigenio, es el que dice dónde se va a estructurar y cómo se va a estructurar el territorio, y por lo tanto entiendo que su preservación como tal es importantísima. Aparte de eso, en un itinerario de esa magnitud, lo que sí se establece es un haz de distintas maneras de recorrer a distintas velocidades y de distintos modos. O sea, cuando se empieza si los caminos estos son de herradura, cuando se empieza a mover con carros, se trazan otros caminos. Cuando se hacen pistas forestales para que se muevan los tractores, se hacen otros caminos. Cuando se va en bicicleta, se va a otra velocidad, a otros caminos. Cuando se va en coche despacito, se va por las carreteras de 19, y cuando se quiere ir muy deprisa, se va por la autopista. Toda esa sirve a distintos usuarios en distintos momentos, pero uno no quita el otro. Otra cosa que quería decir es respecto al plan de gestión de lo que se hablaba antes. Nosotros normalmente en este país siempre hablamos del plan de gestión y lo dejamos como una cosa así muy bonita. Cuando se mira por ejemplo, lo que hacen los ingleses con las declaraciones de patrimonio mundial, el plan de gestión es algo absolutamente estudiado y organizado. Y ahí nos jugamos todo, porque yo creo que por mucho que queramos, o sea, ese patrimonio, esa zona rural que hablaba Daniel, que se ha quedado pues fuera del movimiento económico actual, no la vamos a conseguir activar por el Camino de Santiago. Yo estoy metido en esta, que hablabas tú antes, de la Fundación Botín en el Valle del Nansa, y hemos hecho cientos de trabajos con antropólogos, biólogos, arquitectos, ingenieros. Yo, desgraciadamente, todavía estamos en ello, pero me da la impresión de que lo que para ha servido es para nutrir las arcas de los departamentos universitarios, más que para conseguir alguna transformación en el territorio. Entonces, pero creo que hay cosas que son muy elementales. O sea, por ejemplo, que habría que ponerse en contacto pues, con otros organismos como la agricultura y la política forestal. O sea, ¿dónde se dan las subvenciones, por ejemplo, de plantar? Normalmente la política forestal pues, va a favor de zonas que tienen una importancia porque hay mayor núcleo de robles o lo que sea. ¿Por qué no meter en esas políticas? Es decir, el Camino de Santiago es un punto que favorece inversiones, por ejemplo, en nuevos plantíos o lo que fuera. Y en la agricultura igual.
tenemos muy poco dinero, pero sí tenemos un instrumento ahora importantísimo, que son las subvenciones de la Unión Europea. Esas subvenciones de la Unión Europea se pueden dar también con criterio de decir, mire usted, si el señor que ha estropeado el paisaje de determinada manera, no se le subvenciona. Son cosas muy elementales, pero creo que después, o las políticas de rehabilitación de vivienda, que no están en el Departamento de Cultura, pero que sí deben de formar parte de ese organismo de gestión, que no puede ser muy complejo, pero por lo menos que sea muy concreto. Ben, moi brevemente Ignacio, despois tean Teresa, pero intentar responder, por favor, a algunha de atrás e xa, de paso, algunha de recente concreción. Y bueno. No, yo solo voy a insistir en la visión que tiene que ser, creo, obligadamente positiva. No podemos mirar solo a lo que no hemos conseguido conservar, sino a lo que aún nos queda. Y no podemos focalizar el problema en una desautorización genérica de lo que se viene haciendo, porque esto lo que hace es abocar este procedimiento a un camino sin salida. Yo, sin perjuicio de que pueda haber errores, todo es perfectible, evidentemente. Yo creo que el grado de fiabilidad que da este expediente para la posible recuperación inmediata de los caminos, estableciendo una seguridad jurídica que es la base para poder hacer una expropiación y una recuperación fundamentada en un aspecto que es el patrimonial, aparte del tema patrimonial del patrimonio municipal, no cultural, sino patrimonial. Son dos cuestiones convergentes que conviene cuanto más darle seguridad jurídica. Esto no quiere decir que aquí se agote todo lo que haya que hacer en el futuro, como creo que he intentado explicar antes. Puede ser que en el futuro y con las medidas que se vayan implementando de desarrollo del planeamiento, etcétera, aparezcan y podamos poner en valor otras cosas. Pero no quiere decir que tengamos que estar parados hasta que descubramos todo, porque entonces estaremos, como siempre, parados. Primera cuestión. Segunda cuestión. Yo soy muy optimista porque durante muchos años me dediqué al tema de la conservación, al tema de la utilización como instrumento positivo de la protección a través del planeamiento. El planeamiento no es lo único que hay que hacer, hay que crear ese pequeño organismo de interconexión de todos los agentes que decía antes. Es un plan de gestión, pero evidentemente un plan de gestión conducido por una pequeña organización que sepa dónde están los recursos en Europa o que sepa cómo plantear ordenanzas de discriminación positiva o las muchísimas cosas que se pueden hacer alrededor de esto que estamos haciendo. Y por lo tanto tengo que, bajo mi punto, o sea, es mi obligación, porque lo siento y porque además creo que hay una experiencia y hay experiencias, no son muy, desgraciadamente a lo mejor no son muy numerosas, pero las existen y no hay que importarlas de ningún sitio, que las tenemos en nuestro propio territorio, que son aprovechables y que creo que tiene que dar una conclusión de positividad al tema de la protección de los caminos. Muchas gracias, Ignacio, y gracias por la brevedad. Teresa, con la misma brevedad o incluso más, te agradecería que... Sinal, en primeiro lugar, que eu non descalifico xenéricamente o planeamento urbanístico. Probablemente o que estou descalificando é un proceso de desenvolvemento territorial que non é que o cuestione eu, é que está claro que está cuestionado, non? E que, de alguma maneira, o planeamento urbanístico respondía a ese proceso, non? E que necesariamente debe mudar se queremos chegar a un desenvolvemento sostible e que se integren os aspectos sociais, ambientais ou culturais. E outra cuestión que igual non foi ben entendida, eu estou plenamente de acordo en que é imprescindible un plan de xestión e o que eu dubido, teño serias dúbidas, é que o ámbito identificado como ámbito de territorio histórico teña capacidade para servir a esa funcionalidade de desenvolver ese plan territorial. Esa é a miña dúbida. A funcionalidade do plan de gestión. A funcionalidade desa área para permitir desenvolver o plan de gestión. Entendido. Ben,
ten unha intervención aquí unha señora. Ben, é un momentiño que eu quería... Non, delle xa... Eu quería en este momento facer un punto de inflexión no debate e entrar, porque planeamento, o que hai unha proposta de planeamento e uns criterios para desenrolar ese planeamento. Planeamento non se puso nada aquí todavía. Por lo tanto, non ocupemos e colonicemos o tempo, que pouco, e o espacio tamén, con un tema que está por vir. A figura de planeamento do futuro é un instrumento que nos vale. Se acaso hai uns criterios que levaron a tomar unhas decisións e hai que ver a validez ou negociar entre nós, no sentido que decía aquí o amigo Marcial, negociar entre nós por si perfeccionamos esos criterios de cara a un traballo máis genérico, máis prolongado que está por vir. Entonces, en ese sentido, sí que parece a pena facer o esforzo. E agora ten a señora... Vale, pois eu, en primeiro lugar, a presentar. Onte tuve algunha intervención, pero... diga o nome para que quede... Foi ocasional e, polo tanto, ahora o fago de forma, vou a procurar, ordenada e clara e concreta para que quede constancia. Chámame Cruz Vázquez Veiga, son presidenta da Asociación de Veciños Pontes e Onlla, da parroquia de San Cristóbal de Festa, pertenecente ao municipio de Santiago de Compostela, poseedora esta parroquia dun patrimonio cultural e, por tanto, histórico, referente ao camiño inglés. Esta parroquia se ve privada deste patrimonio recentemente polo desvío da traza deste último tramo, que escollería desde o lugar de Vilasuso, en concreto, hasta o polígono do Tambre. Entón, pois, nos vemos sorprendidos, non foi consultada, tal como se decía por aí, as asociacións implicadas, ni nada, nos vemos sorprendidos e, ademais, se nos alega en principio que eran razóns históricas, cousa que nos sorprendeu un montón, e realmente empezamos a traballar sobre o tema e, bueno, non estamos conformes en absoluto de que sexan razóns históricas nin siquiera funcionais. Este tramo está afectado por a urbanización dunha parcela do SUN 38 do polígono, anexo ao polígono do Tambre, diríamos, pero que desde o noso punto de vista non implica o desvío total que se fixo deste tramo. Este desvío fai que se perdan fitos históricos de vilas, lugares que, como ben se decía por aí, pois hai que conservar sempre, e iso é sempre unha referencia. Posiblemente requira ou se necesite, para buscar solucións a este problema de tipo urbanístico, ou mellor solucións puntuais, pero que as hai e que non afectarían en absoluto a pérdida do que é o patrimonio histórico desta parroquia. Os veciños o defenden e realmente están concienciados, sobre todo as persoas maiores, que desde toda a vida non lle chamaban camiño inglés, porque é un término ou unha denominación máis recente, pero lle chamaban o camiño real de Coruña a Santiago. Hai vestixios que demostran que iso é así, se conservan tramos visibles e que o camiño que estaba en funcionamento, creo que a raíz de un estudio do 1996, realizado por un equipo cualificado, pois conservaba parte destes tramos, outros están intransitables, pero sí visibles, e, polo tanto, pois, bueno, aí estamos. Eu quería tamén decir que me encontro moi satisfeita de haber asistido a estas xornadas. A miña presencia, en principio, pois, foi en plan reivindicativo, e o sigue sendo, pero que aprendí moito, e que me parece que se dou unha visión bastante plural do tema, pero que de todas as maneiras, todas as intervencións que escoitei, que se escoitei todas, me fixeron sentir moito máis segura do que aquí estou defendendo, non en nome personal, senón en nome de un colectivo, dunha sociedade que creo que é a que dá realmente o valor ao patrimonio. Entón, teño que decir que felicito o técnico que representa, bueno, técnico responsable da Dirección Xeral de Patrimonio, porque fixo unha exposición, desde o meu punto de vista, boa, clara, pero que teño que decir e lamentar que a teoría me parece que non se corresponde ca práctica.
se falou e se concretou moito e se fixo referencia á delimitación do camiño francés. Eu non podo criticala porque descoñezco, é dicir, non fixen seguimento. Pero o que me preocupa é de que está en marcha e en proceso a delimitación do camiño inglés, na que nos estamos afectados. E, polo tanto, pois pediría, e de todas as maneiras, ainda que fago a crítica de que considero que hasta agora, o que podo constatar, non me responde á práctica a teoría, teño a esperanza e son optimista de que, dado que ademais os responsables da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural que aquí están en este momento, penso que son persoas responsables, persoas concienciadas e persoas receptivas. E que, cando menos, valorarán en profundidade o informe que presentamos, o informe histórico que presentamos ca alegación da asociación, que é un informe de 47 páxinas feito por profesionais da historia, en onde se recollen todo tipo de datos e de todo. E na nosa alegación manifestamos tamén estar abertos e non opostos, é dicir, non en contra, de buscar solucións puntuais que poidan dar solución a ese problema de tipo urbanístico, se se pode chamar así, pero que desde logo sexa respetuoso co demais, se se conserven e se respeten os fitos históricos de Ponte Sionlla, que non vou a discutir se a ponte é recente, non é recente, o máis recente ou menos recente. É dicir, Ponte Sionlla como lugar, non como ponte, e o lugar de Formarís. E me refiro, ademais, a unha referencia importante do padre, que é o padre Sarmiento. E a moitas outras, a cartografía, a datos de todo tipo, incluso hai porrateros do lugar, hai datos xudiciais de pleitos, é dicir, eu creo que é sumamente completo e pido a valoración de verdad e de que estamos abertos e dispostos a falar e que agradeceríamos por parte da Dirección Xeral de Patrimonio ou dos seus competentes que conten con nós. E moitas gracias e nada máis. Bueno, é que está moi ben exposto e foi ben seguro que usted explicouse moi ben e que obrigatoriamente ten que ser ben recollido por os que aquí teñen algunha implicación. A miña dúbida ahora é se establecemos un debate puntual sobre un tema puntual, o que si, antes, garantizarse un negocio, como decía Marcial, un negocio de que ese tema vai no tratar directamente a administración con vostede, e ese compromiso me dá a impresión que sí. Pero, por outro lado, se ahora hai aspectos, digamos, de criterio ou de datos que poden establecer esta incidencia, esta insistencia en este tema como modelo para tratar outros temas, a mí eu daría entrada. Senón, pois, sería unha especie de concretarse en un solo tema que é máis amplio. Entonces, Antón, se é algo que dá criterio para outros casos, e Ignacio podedes intervir. Nese sentido vai. Penso que a señora o que fixo é baixar a terra, que é moi importante, porque ata agora estábamos nos movendo nuns plantexamentos excesivamente teóricos. E cando os teóricos, pasoulle a Platón, cando foi a Magna Grecia, non? Un grande filósofo e deuse de fuciños coa realidade, non? A teoría está moi ben, pero por eso, ao principio, quería plantexar algúns casos prácticos, para que vexamos o difícil que é tomar opcións, decidir algo respecto a un camiño de Santiago utilizado por peregrinos que non poden ser consultados, porque os peregrinos veñen, marchan, son de todo o mundo. Evidentemente, aquí a democracia non funcionaría, non podemos dicir, gustouche este camiño, non coñece outro, non coñece o territorio, non pode elixir, evidentemente. El vai por onde vai a frecha amarela, non? Os marcos de pedra. Por eso, neste caso, que non o coñezo ben, pero si coñezo mellor o do camiño portugués, un caso práctico nos pon diante de como debemos de actuar, non? E temos un caso no camiño portugués que son 5 kilómetros ao longo dun polígono industrial, exactamente 5 kilómetros, o polígono industrial das Gándaras de Porriño, e logo desemboca nunha estrada nacional con tráfico pesado que se dirixe a este mesmo polígono, moi perigosa, e isto é a traza histórica. Auténtica, alguén dicía, falaba por aí de autenticidade, non? Pois aí está a autenticidade. Eso é a autenticidade. Sen ningún tipo de
deturpación postmoderna do relativismo. Eso é a autenticidade. Estas persoas que defenden a autenticidade pensan que hoxe en día os peregrinos poden camiñar por aí? Por cuestión de seguridade, de desfrutar da paisaxe, da contorna, mala imaxe para unha marca turística do país, solo entrar en Galicia despois dos que camiñan en Portugal, chegan ao camiño portugués en Galicia e despois de sair de Tui, unha maravilla, Ponte das Febres, 5 km máis 3 pola Nacional, 8 km, primeira etapa, iso é unha pésima imaxe para o camiño de Santiago. Entón, aquí chega a hora da verdade. Que facemos? Por eso falaba antes de posibilismo. Sí. Este posibilismo que non ten nada que ver coa práctica política de Emilio Castelar, sino cunha... Entendido o punto práctico que pode dar un criterio generalizable, pero ten pouco que ver con isto, a meu modo de ver. De todas formas, Ignacio... Ten que ver, porque aquí hai tamén un problema de outro polígono industrial. Bueno, non ten esa dimensión, ni moito menos. Ignacio, por favor. No, simplemente... O camiño histórico atravesaba a parcela que ahora ten o problema, atravesaba. O histórico atravesaba esa parcela. Simplemente garantizarle que, igual que a todas las demás sugerencias, alegaciones, escritos, opiniones, lo vamos a estudiar y vamos a tener en consideración, por supuesto, y aún está en estudio. Han aportado ahora un documento amplio. Hay otros estudios históricos que se posicionan de otra forma y yo creo que y es otra de las cuestiones que creo que he dicho, pero que me gusta poderla volver a repetir, que a veces no es tanto la traza el problema, sino el territorio que estamos seleccionando, que he visto una escala, es como si fuese una traza casi, donde tiene sentido la actuación de la protección, de la rehabilitación, etcétera. El que al final, a lo mejor, en un determinado sitio, se reconozca que hubo un camino, pero que funcionalmente es imposible, inviable o pernicioso el mantenerlo, no digo que sea ese el caso, ¿no? No. Pero que quede esa memoria, pues, es una cosa tan legítima como otra. Tenemos que dar viabilidad a la realidad actual sin perder la perspectiva del pasado. Tenemos que hacer un ejercicio de conjugar esas dos cosas, que no es fácil, pero no podemos quedarnos ante esa dificultad parados. Tenemos que ir sucesivamente avanzando y buscando sobre todo soluciones integradoras, porque hay muchos intereses en presencia en el camino. Esto no es solamente, como ya se ha dicho, pero una cuestión meramente académica o meramente científica, que lo es, sino que es una cuestión de actores, de intereses, de opiniones, de gente que vive allí y gente que pasa por allí. Es un tema complicado y que lo que sí que es cierto es que hay que ir para adelante, tomando unas decisiones que sean dentro de lo que hay, lo más equilibradas posibles. Moitas gracias, Ignacio. De todas maneiras, ademais de os tempos administrativos de resposta do recurso, tamén pode haber reuniones de traballo con esa asociación. Vamos. Sí. Bien, perfecto. Pues outra máis, se é necesario. Por favor. A ver. Vale. Está atendido, fenomenal. Una postilla nada más. Otra. 2 segundos. Si no hubiera sido así, no hubiéramos acabado de hacer ni el primer camino. Y como dije antes, es un dato importante que las aportaciones, porque nosotros las alegaciones las vemos como aportaciones, no como algo negativo, sino como algo positivo que ilustra el expediente y que le da más solidez. Más del 70% de las cuestiones que se plantearon en el francés han podido ser atendidas y han sido incorporadas al expediente. Es decir, que le da más riqueza y más solidez. Ignacio, de esa bondad administrativa no se puede dudar a priori. Bueno, como queiras chamarlle, pero vamos a centrar o tema en novas preguntas que están pola sala. Podes decir o nome? Vale. Buenos días a todos. En principio me gustaría agradeceros mucho a organización de estas jornadas porque me interesan tanto de mi formación como personalmente, que voy a explicar enseguida.
Eu chamo-me Eliška Farková e son da República Checa. Agora vivo en Lugo, onde estudo o Máster da Xestión Sustentable da Terra e do Territorio, que se enfoca a xestión do territorio desde o punto de vista tamén da tenencia e de propiedade da terra. A miña formación da República Checa é a Enxeñería de Paisaxe, outra que está máis especializada a, digamos, unha recuperación do parcelario antigo. Dende o ano pasado tamén formo parte do laboratorio do territorio no campus de Lugo, que dirixe o profesor Rafael Crescente. E ali estou investigando, ou dirixindo a miña investigación, a delimitación do ámbito do Camiño de Santiago. A parte de min, hai varias persoas, varios compañeiros, ou con outras formacións tamén, que tratan o mesmo tema. Incluso veo unha rapaza de Letonia. Por favor, podes concretar a pregunta para poder responderte os da mesa? Sí, vale. Que temos pouco tempo, vale. Sí. Pois quería dicir que somos varios, é un grupo diverso e eu quería con esta intervención aportar un pouco ao meu punto de vista, como son fora de Galicia e veu dun país onde realmente na nosa paisaxe podemos observar máis latifundios. Pois a min chamoume moito a atención ver a Galicia vendo todo este patrimonio paisaxístico en forma de minifundios, das leiras pequenas, claro, todo vinculado cos camiños pequenos. E quero dicir que ese patrimonio entón xa está ali na paisaxe, xa está presente, ainda incluso se non está apoiado pola legislación. E a miña pregunta é, por exemplo, como se pon aquí o valor ao patrimonio? Ten que somente estar apoiado pola legislación ou non debería ser tamén, por exemplo, a sociedade civil que dá valor a isto, porque eles tamén forman a parte da xente que percibe a paisaxe. E como dice, por exemplo, o Convenio Europeo da Paisaxe, o que percibimos é a paisaxe e non somente os expertos a perciben. E outra vez este convenio dice que a calidade paisaxística a fixa a propia poboación mediante a súa participación. E por acabar, quero decir que vexo en Galicia, así vendo de fora, unha potencia ben grande neste rango e que queda moito para facer. E como hai varios grupos de investigación, penso que é importante ver alguna colaboración, que igual sí que existe, pero eu, como non levo moito tempo aquí, pois igual non a observei de momento. Moitas gracias. Gracias. A ben seguro que a súa intervención poderá ter efectos de enriquecemento do que se está dicindo aquí, do que pouco a pouco se vai concluindo, non? E esa visión, pois, dirás, dunha percepción contrastada de unha cultura con outra e un tempo xa en esta outra, pois, de verdad que é realmente entusiasmante e nos dá moitos ánimos, non? Moitas gracias. E ora, algunha pregunta máis desde a sala? Veña, di o teu nome, por favor. Mario Crescente, para ser rápido, como que Iago, eu quisiera decir que hai que ser críticos, pero tamén hai que ser certos. Temos avanzado moito, e senón teríamos que ver as outras comunidades polas que pasa o camiño e no estado no que están. Eu quisiera lembrar, xa se dixo na mesa, que o Camiño de Santiago é o primeiro itinerario cultural europeo, pero que somos ao mesmo tempo referencia para moitas outras rotas de outros estados, desde o Camiño do Inca hasta outros itinerarios culturais europeos. E é por iso que deberíamos recuperar ese pulo con unha administración patrimonial máis potente, con uns medios, con un personal, con uns servicios moi por encima da precariedade na que nos movemos agora, non? Porque, ademais, ese camiño, esa instalación, demostrou o seu valor cultural, identitario, económico. É importante, ademais, telo en conta porque nos próximos semestres, nos próximos tempos, o Consello de Europa ten asinado, a través do Instituto Europeo de Itinerarios Culturais, un acordo coa Unión Europea, que se chama Enlarged Partial Agreement, no que van a desenvolver a normativa para os itinerarios culturais que se presenta en setembro, pero tamén, o que é máis importante, a Unión Europea nos fondos 2014-20 vai a ter financiamento para eses itinerarios culturais. E vai ser a primeira vez que a Unión Europea intervén directamente en turismo, máis algo que facendo estudios, e intervén directamente con políticas culturais activas, non son de análise ou de investigación.
Por eso, era moi importante que a nosa administración responsable da protección do camiño teña ese pulo e esa repercusión internacional que nos asignan cando vamos fora e que tanto criticamos cando estamos dentro. Gracias. Sí, damos gracias ao señor Crecente e isto abonda unha vez máis o que dixo antes José Ramón e que, por suposto, todos estaremos atentos a que estas inversións desde Europa, hasta estos créditos europeos, pues podan ser recalar en este país. Evidentemente, eu penso que sí, vamos, non? Como é un tema xa tocado, pois podemos pasar a outras preguntas desde a sala. Ben, eu teño unha pregunta xa un pouco aplazada desde que interviron os compañeiros, que é a seguinte. Eu quixen poñer aí unhas metáforas visuais para que fixeran reaccionar para darlle prioridade a certas cousas. No plantexamento que se fixo aquí, vinculado, que o coñecía, porque por ser membro do Comité Técnico do Camiño, pois algúns datos os tes, non? E o tema de plan de gestión, por outra experiencia moi personal, ponse en evidencia que un plan de gestión é imprescindible para dar adiante cualquera proceso e fase de que se encontre un patrimonio cultural. E o que sí é importante é que a situación de ano en ano, de mes en mes, de semana en semana, simplemente facendo unha síntesis visual do que se ve no Comité do Camiño, máis a afición que un ten por ir por o camiño, de que día a día, por esa relación e actividade cotidiana no camiño, ocorren cousas como esas que expuxen sempre que se teña unha ollada crítica que eu penso que hai que ter. E por ollada crítica non digo desa cuestión para entenderme vostedes de puteo. Non é esa expresión. A ollada crítica é unha reflexión que dentro do patrimonio cultural e a historia dos criterios é a visión de todo desde a perspectiva de que eso é unha herdanza. E, polo tanto, ten un valor engadido sobre o funcional ou fundacional novo de contemporaneidade que se deposita sobre ese ben territorial ou ese ben monumental como outro valor máis. E ese é o valor de contemporaneidade que adquiriron todos estes elementos. E iso nos obliga, en este caso, a ter, digamos, moita atención e moito cuidado. E un plan de gestión non ten que esperar a que se desenrole un plan especial. Un plan de gestión non ten que ir adelante un plan especial aprobado e posta en práctica todos os planes, digamos, de intervención sectoriales ou de recuperación ou restauración integral. Non. Un plan de gestión ten que estar xa en elaboración ou en elaboración desde o momento que se empeza a recoñecer e ora houve un salto cualitativo en esa patrimonialización cultural como pode ser a delimitación, cos discusións que se podan ter de un lado e de outro e de criterios, pero eso foi un salto positivo. Por lo tanto, me parece que ese é un tema que temos que poñernos aquí a discutir ou ben simplemente asumilo e ponerlo a traballar. Un plan de gestión para esa conservación. Chamadas medidas provisionales, urxentes, o que sexa, non? Porque é verdad que é moi dramático a situación. Queres falar, non? Porque me estás dicindo así. Sí, totalmente tan de acuerdo estamos que hay un avance ya de plan de gestión que en algún momento se presentará, no sé cuándo sea oportuno y que va en esa línea evidentemente que digo que hay ya un avance de plan de gestión que está en avance, como su propio, y que se presentará, supongo, y que evidentemente tiene que intentar conjugar todos los intereses. A mí, de lo que decía antes Crecente, me alegra y me preocupa porque hace falta medios, evidentemente, si no, no vamos a ningún sitio, y hay que sumarlo a las ideas, porque muchos medios con pocas ideas no son operativos, incluso pueden ser contraproducentes, y muchas ideas sin ningún medio, con muy pocos medios también son muy poco operativos. Entonces, me alegro que salga el tema porque estoy totalmente de acuerdo contigo. Bueno. Simplemente decir que aunque ayer al número de plan de gestión se acaba de incorporar un equipo nuevo, todavía no nos ha dado tiempo a exponerlo. El equipo que se acaba de incorporar hemos avanzado
bastante en la redacción de ese documento, que son unas líneas maestras básicas simplemente, y que abunda, ¿no? O sea, que en esa necesaria gestión en la línea de lo que dice la Convención, las directrices prácticas para la aplicación de la Convención desde la sostenibilidad y enfocado a la conservación y a la protección adecuada, integrando todas las variables que tiene la actuación sobre un territorio, ¿no? Sí. Perdonad, pero tengo la garganta. Y entonces está planteado en un principio las propuestas de actuaciones de una manera hoy por hoy modesta, porque no tenemos grandes medios. Sí que sabíamos que por parte de la Unión Europea, a ver si se concreta o no, ¿no? Y por las conversaciones previas con los que están trabajando en los itinerarios culturales, se van a disponer algunos fondos para poder, desde un enfoque más turístico, como decía Mario, actuar en estas zonas de valor patrimonial. Por ahora nosotros las propuestas con un carácter inmediato que tenemos planteadas y que habrá que presentar se refieren sobre todo a partir de una unidad, de una especie de oficina técnica que integre a los diferentes órganos administrativos que actúan sobre el territorio, como pueden ser los que mencionaba ayer, ¿no? Turismo, el Instituto de Estudios del Territorio, el planeamiento urbanístico, el tema del Instituto de Vivienda con esto, ver si somos capaces cada uno de lo que, con una mentalidad integradora, de que los que cada uno de nosotros que estamos actuando sobre ese territorio aprovechemos, ¿no?, todas esas sinergias para que redunde verdaderamente en una gestión adecuada que avance hacia esa conservación de la autenticidad, ¿no?, del itinerario cultural del Camino de Santiago como un itinerario histórico, desde luego, pero con una perspectiva como la que planteaba Antón también, actual, contemporánea y de futuro, ¿no?, porque son unos valores que merece la pena conservar, pero que al mismo tiempo son dinámicos y que tenemos que estar pendientes, ¿no? O sea, de un planteamiento del siglo XXI tamén, ¿no? Conjugando todos esos equilibrios de los que hemos como non pode ser de outra maneira, sempre un plan de gestión que este orientado para limitar este proceso de deterioro que recibe o patrimonio é benvido, non? O importante, a mellor, hai que matizar de como articular esas convergencias de esforzos, de olladas, unhas dunha maneira, outras de maneira, outras... E en esa comercia, que non sea un tema que aparezca en un momento en que... Entonces, en ese aspecto, como sabemos, as declaracións que fixo antes a directora xeral, sabemos que está en este contexto, como tamén non podía ser de outra maneira, non? A eso nos referimos, non? Quenes van a ser os maiores, os máis directos observadores dese valor novo, contemporáneo do patrimonio? A xente que está aí. Entonces está moi ben, non teño máis que decir, simplemente era insistir. Alguna pregunta máis desde a sala? Alguna desde a mesa para facerllos da sala? Eu, se me permites, Iago... Sí. Despois vai José Ramón. Sí, faría... O damoslle primeiro saída a José Ramón que da sala. Teñen preferencias, Yo me refiero, antes cuando hablaba de la gestión, una cosa muy concreta, cómo se conserva el camino, ¿no? Entonces, yo tengo la experiencia, por donde yo tengo una doble condición de medio arquitecto, medio ganadero, pues la zona donde tengo mis vacas, pasa por ahí un camino que me tengo que mover y entonces lo limpio yo. Entonces, cuando yo lo limpio, los peregrinos pasan por el camino. Cuando no lo limpio, van por la carretera, ¿no? Entonces, por ejemplo, hay unas brigadas del paro que el municipio, el Concejo de Valdés, pues utiliza para limpiar caminos, ¿no? Lo que pasa es que entre sus prioridades no está el Camino de Santiago, están los accesos a las playas. Limpian los accesos a las playas cuando llega el mes de agosto, que después quedan encerrados, ¿no? Entonces, pretender, como se ha dicho aquí, que está muy bien que los vecinos lo consideren camino propio, pero yo la experiencia que tengo es que los vecinos, desde que tienen tractor, el camino antiguo no lo quieren ver para nada, ¿no? Entonces,
bueno, eso es un valor que no podemos contar con la sexta feria que se hacía antes. Como mucho lo hacen en las carreteras, ¿no? Pero eso es esencial, porque en el clima en el que estamos, como en primavera y en otoño, no venga uno y con la guadaña y se lleve todo aquello, no se pasa, ¿no? Entonces, es una cosa elementarísima, pero los caminos se tienen que poder pasar, ¿no? Y la vegetación en este clima crece que se muere, ¿no? Entonces, yo no sé si se podía recuperar esa figura del peón caminero que había antes, de que los municipios tuvieran una especie de persona, porque tampoco es tanto trabajo. Es una cosa que hay que hacer, pero vamos, me parece que es elemental, pero sine qua non, o sea, que si no se limpia el camino no se pasa. Sí. Pues perdón, aquí estas competencias las tiene el turismo, la sociedad del Sacrodeo que tiene esa figura. Ahora se está replanteando el convenio que antes tenía con los ayuntamientos para recuperar, para mantener, más que recuperar, para mantener los caminos. Bien. Ahora están revitalizando un poco esa figura, pero quieren dejarlo claro que los ayuntamientos están ellos haciendo un esfuerzo por ir recorriendo y tienen un plan, me parece que, bueno, inteligente, para ir recorriendo en 40 días, me parece que nos dijo el director del Sacrodeo, ¿no? Recorren a través del plan que tienen todos los caminos de Santiago y hacen ahora unos reportajes. O sea, está planteado y es uno de nuestros puntos de apoyo justo para mantener. Gracias a María por la información. Y ahora entramos, creo que tenías tú, Antón. Sí, pois a casualidade quixo que o tema que eu plantearía ao final pois acaba de ser tocado, que estamos falando de camiños de longo percorrido, pero curiosamente están sendo tratados ao xeito medieval por distintas administracións con criterios distintos. E estes criterios, ademais, claman o ceo, porque isto é unha manta de farrapos, ou seña, cando se pasa dunha comunidade autónoma a outra, os criterios son distintos. En Castela e León, a propia administración está asfaltando tramos do camiño. Aquí sería delito. En Cantabria optouse por un modelo de recuperación tan histórica e tan purista que se obriga a dar absurdos rodeos aos peregrinos de ata 15 kilómetros cando hai unha ponte. Bueno, este tipo de cousas. Entón, cando falamos de camiños de longo percorrido, debería haber un criterio único e que as comunidades autónomas se poñan de acordo, non? Porque a imaxe ao final... De todas maneiras, é un ben de interés cultural intercomunidades autónomas e, lóxicamente, pois, as cousas están claras nos regulamentos. No, que le toca a quien le toca esa coordinación y unidad de criterios. Esto lo sabemos todos y si alguien no lo sabe se lo podemos decir después. Bien. Perdón, Daniel. Sí, digo, para apoyar o do peón caminero. Incluso eu tiña pensado que o peón caminero debía volver a funcionar para as carreteras locales, porque era a mellor maneira de conservar as carreteras. Pasar todos os días por ela e non esperar a que se formara o bache. Me parece moi ben o do camiño. Teño un amigo que morreu con 102 anos, un home represaliado, estuvo condenado a morte, estuvo moito tempo, era maestro e estuvo moito tempo sin escola. Afortunadamente, ainda deu 2 anos antes de xubilarse aos 70 anos, outra vez escola. E este me decía nos últimos anos da súa vida, dice, eu agora xa votarei solo a quen leve no seu programa o cambio de hora para Galicia, igualando a de Portugal, porque é moito máis lóxico, a supresión das diputacións e a restauración dos peóns camineros. Me parece un programa maravilloso para aplicar o camino. Moi ben, moitas gracias. Vamos ahora a decirle a Carlos que veñades aquí para hacer, si tedes resumido, algunhas posibles criterios ou cuestións para as conclusións e expoñelas, non? Ou non? Sí, pois venga. E despois, no, esto que se remate en 15 minutos es cuando hacemos la clausura, vale? Sí, es que, bueno, pero non hai... Bueno, como veades. No, todos esperamos. Nos salimos de aquí para música. Sí, trae outra, sí. A ver. Mentre non fan as conclusións.
ese exemplo que useches de Porriño, eso é o que eu me refiro a hora de facer retos de compaginar unha traza histórica, recuperala e que poida pasar por escenarios absolutamente modernos, construídos con outra lógica distinta da agraria, sin que pase nada. É dicir, sendo agradable o propio paso. O que pasa que iso ten que se facer antes de que se fagan os polígonos. No. Evidentemente. De calquera maneira, focha decir un polígono que non é dos peores polígonos que hai en Galicia. Quer dizer, é moi lineal, é tal, non sei que. Exista a agresión, ás veces, é máis doado intentar medidas de integración. Vamos a ver. Ás veces hai que tomar outras. Ti puxeche unha diapositiva onte na tua intervención que traía os túmulos de Antequera. Se non recordo mal, están rodeados por un polígono industrial. A actuación que se fixo ali é tan potente que eu casi non vexo o polígono industrial. E está nun territorio entre o que é o continuo urbano e o polígono industrial. Sí, que problema hai en cambiar o camiño de traza? Como pasou tantas veces na historia. No, pero digo, bueno, a traza se está moitas veces inventando. Sí, traza é a maior imaginación. Bueno, quizáis necesitamos un pouco de descompresión os da mesa, si baixamos e que suban os coordinadores do curso e que nos expoñan eles. Que non podemos, non sabemos que Bueno, pues xa está a mesa de conclusións montada. Ten a palabra Carlos. Bueno, conclusiones y clausura. Por eso hemos querido que esté también la directora general. Bueno, una primera conclusión de estas jornadas es el agradecimiento a los asistentes y a los ponentes. Yo creo que hay una preocupación por el tema de la protección de los caminos históricos y en particular por el tema de los caminos de Santiago. Una segunda conclusión es que desde el Consello de Cultura Galega, desde la sección de Patrimonio del Consello de Cultura Galega, estamos muy contentos de haber podido reunir a distintos profesionales, ponentes del mundo de la universidad o de los equipos técnicos correspondientes y queremos agradecer especialmente la presencia de la Administración, digamos que de un modo dialogante ha expresado lo que en estos momentos se está haciendo. Personalmente, y yo creo por parte de la sección de Patrimonio, os agradecemos mucho en este sentido. Luego, yo creo que se ha insistido mucho, y lo acaba de decir Yago, en las características singulares de nuestro territorio, ¿no? Esa reivindicación de paisaje cultural, esa referencia a estudios históricos de los años 30, como de la Asociación NOS de la Terra de Melide, hacen que nuestro territorio tenga una complejidad y la aproximación a todos los temas de la protección de los caminos como elementos centrales en la construcción del territorio es distinta de en otras comunidades autónomas. Ha surgido ahora el tema de las políticas que se está haciendo de protección en otras comunidades autónomas. Por lo tanto, aquí hay como una cierta obligación, por parte de los que vivimos en Galicia, de tratar el territorio y los caminos como elementos centrales de la construcción del territorio de una manera distinta de cómo se está haciendo en otras comunidades autónomas. Otro elemento que estaba detrás de los objetivos de estas jornadas era que se hablase de los caminos históricos de una forma más amplia que los caminos de Santiago.
aquí ha surgido el tema de las peregrinaciones y que está detrás